bos días, somos Alberto e Antía e estamos un día máis ca nosa sección Non se estresen. Hoxe vamos a falarvos do papel da muller no matrimonio no Antigo Exipto. Por que, pensaredes? Bueno, eu sou un historiador, encántame a xitoloxía e estudio todos os aspectos que teñen que ver ca muller con perspectiva feminista. A muller no Antigo Exipto tiña relativa libertad para escoller marido, si ben tiña que ter o visto bo do seu pai para poder casarse. O matrimonio tiña unha función principal para a muller, a reproductiva, efectivamente, vamos a ter crianzas, ea, cosas de la vida. Muy ben, que pasa? Tú ahora, imagínate que por un azar del destino non ter fillo. Alguén dos dous é infértil. A quen crees que lle van botar a culpa? A él ou a ela? Sí, has acertado. A ela. Como lle van botar a el home? Que pasa aquí? Que a infertilidade é motivo de repudio. O repudio ven sendo cando un home se pode divorciar porque a súa muller non lle dá descendencia, e se non lle dá descendencia, os seus fillos e fillas nunca van poder herdar porque non ten cosas evidentes de la vida. Vale? De aí que no Antigo Exipto se puxese por enriba a herdanza e sobre todo ter crianzas varóns á saúde da muller. Por que digo isto? Pois porque o parto tiña un alto porcentaje de mortalidade nas mulleres, fundamentalmente por dous motivos: pola falta de higiene e polas secuelas físicas ocasionadas polo parto, xa que daquela non había unha atención médica impresionante, e iso que no Antigo Egipto a medicina estaba moi avanzada. De feito, un dato curioso é que xa sabían diagnosticar, xa podían diagnosticar o cancro de útero e tiñan algúns remedios que si ben non eran os que hai na actualidade, pero bueno, chegaron a facer incluso prótesis de dedos, de mans, vamos, que a medicina egipcia estaba moi avanzada. E solo cando había un risco moi alto de mortalidade para a muller, se podían usar métodos de contracepción, é dicir, anticonceptivos, pero non definitivos. Facíanse durante un tempo para que a muller se repuxase e despois, cando estuvera ben, volver a intentar ter crianzas para que alguén herdase as posesións do marido. Agora, como seguro que tedes aí que os pica curiosidade, vamos a falar dos anticonceptivos que se usaban no Antigo Egipto. Temos que empezar primeiro distinguindo si se usaban porque se tiñan moitas crianzas ou porque se tiñan secuelas físicas do parto. As mulleres que tiñan secuelas físicas do parto e que querían volver a ter crianzas, o que usaban era un tampón de liño que estaba recuberto de mel, ungüentos de dátiles, de coloquinto e de acacia. Sobre todo, a acacia era o producto estrella desta mezcla porque tiña ácido láctico, polo que mataban os espermatozoides en cero coma. E as mulleres que xa tiñan moitas crianzas, o que facían é usar os outros 4 métodos anticonceptivos. O primeiro método anticonceptivo é unha mezcla de mel e natrón que tiñan que untarse polos labios da vulva e tamén pola vaxina. Xa sei que non saberedes o que é o natrón, pero se vos lo digo, seguro que vos sona. É sal. Simple sal. A mesma sal que usaban para deixar guapetes os faraóns
que ahora están expostos en calquera museo de egiptología. Sí. Porque, a ver, guapos quedan, ¿eh? Outro método anticonceptivo que usaban de aquela, que sabemos hoxe en día que non é un método anticonceptivo, así que, por favor, don't try this at home, a marcha atrás. Outro método anticonceptivo era o excremento de cocodrilo, untado dentro da vaxina. Xa sei que parece un pouco asqueroso, pero funcionaba tal cual os espermicidas actuales. Así que asquerosillo sí, pero efectivo tamén. Para todas aquelas personas que o queiran probar, sinto volo moito, en Egipto ahora mismo non hai cocodrilos. Polo tanto, non hai excremento de cocodrilo. E ademais, un dato curioso, xa se empezaban a usar condóns, de feito aquí tedes o condón do noso colega Tutankamón, que apareceu na súa tumba, e eran condóns que estaban feitos ben de pel de animal ou ben das tripas do animal, sí, como se facían antes os chourizos, tal cual, así. E o que non se sabe é si se usaban realmente como anticonceptivo ou eran rituales. Home, eu inclíname a pensar que eran anticonceptivos, porque no 1600 después de Cristo apareceron unhos moi parecidos, moi parecidos ao atopado na tumba de Tutankamón. E bueno, espero que vos botarades unhas risas co vídeo de hoxe, que aprenderades moito, sobre todo. Se vos molou, dadelle a like, e se vos interesa o que facemos, suscribídevos.